Moi boa tarde, moitísimas grazas, amigos e amigas, por achegarnos hoxe ata aquí. Este era un libro necesario, como cando sempre que se fala dos símbolos, non? Seguramente lle tedes escoitado, os nacionalistas repetimos moito aquilo de unha bandeira non se dá de comer, pero cómente se non tes unha bandeira. E sabemos todos, e vemos novas, unhos mariñeiros que levaban a bandeira galega e son multados, unhos mozos e mozas que nun partido de fútbol van ca bandeira galega con estrela e son expulsados do estadio. Creo que, ademais, todos nós temos algunha historia non que contar ao rededor dos símbolos. Eu, moi brevemente, os vou contar a miña. O 20 de decembro do ano 2007 celebrábase o centenario da estrea do himno, neste caso na Habana, e nós aquí no Concello da Coruña, naquele momento era a Concelleira de Cultura, quixemos facer un centenario á altura da situación dese momento tan importante para un dos nosos símbolos como era o himno. O fixemos coa vicepresidencia da Xunta no Teatro Rosalía, o teatro enteiro. Cando estábamos procurando buscar unha persoa, estaba aquel día, ali tamén no teatro buscamos un home da ciencia, un científico, neste caso da palabra e do escrito de Eduardo Tondal, tamén para darlle ese aspecto que non é só político, que non é só lo simbólico, senón que para nós ten tanta importancia no que é o coñecemento. E queríamos para a estrea, para ese momento, que a presentación fose unha figura máis coñecida do mundo da comunicación. E o pedimos a unha persoa e nos dixo que de ninguna maneira, que agradecida, pero que de ninguna maneira. Pensei que quizás non nos explicáramos ben. E o pedimos a unha segunda persoa e nos dixo que non podía facer iso. E che queda, eu cada unhas conversas así bastante sentidas, que che queda aí, quedas como un pouco ferida. Dice que este non é un país normal. En ningún país do mundo, cando dúas administracións se xuntan para facer un centenario do que é un dos seus símbolos, hai xente que di que non, a un acto como ese non vai. Xa digo, che queda aí, isto non somos un país normal. Ano e pico despois, abrías unha rúa que vai desde Elviña, desde o campus de Elviña, as escavacións, e se lle ponía o nome de Luengo, un arqueólogo fundamental que viña a súa familia de facer entrega de todo o que era a súa biblioteca e toda unha serie de recordos que el tiña ao Concello da Coruña. Entón se lle iba a poñer ali unha rúa. Eu nunca, ese non era un dos meus traballos, de poñer o nome a unha rúa, pero me parecía tan importante e o debíamos á familia de Luengo que lles pedín se eu podía facer esa inauguración da rúa. E dixeronme que sí, e entón chamei a banda e lle dixen que nesa e só nesa o himno se tocaba da maneira que se toca o himno, só hai un xeito de tocar o himno, só que a xente di completo, incompleto, non parece normal. E entón chegamos, perdonade, e entón a mediodía dese mesmo día me chaman de protocolo e me din que non, que vai a ser Miguel González Garcés, que pensaron mellor, quen, como sempre, faga esa rúa para Luengo. E chegamos ali. E hai 60 ou 70 veciños do pobo de Elviña cunha reivindicación histórica para eles importante contra o Concello da Coruña e tamén contra a universidade, polo que eles entendían que se estaba afogando aquilo. E tiñan unha bulla montada que non vos podedes nin imaginar. Os berros deles eran tremendos, xa se enfrontaran a dicas de protocolo, de ninguna maneira iban a calar. E empeza a falar González Garcés. 15 minutos terribles onde podedes creer que a miña preocupación era solo de agora ben o himno. Eu só pensaba se seríamos capaces de berrar por enriba dos berros dos veciños e da que estaban montando. E entón acabou Garcés, mentras aplaudíamos os que estábamos ali, os berros deles eran increíbles e empeza a banda. E faixe un silencio total e eles, os veciños que estuveran berrando todo o tempo, empezan a cantar que viños rumorosos. E acabou o himno e comenzou o tachín-tachán do himno español. E o barullo que eles volveron a montar era increíble. Entón valeume para reconciliarme con este país e saber que resonantes seguramente os teñen todos, pero o povo ben sabe da importancia dos seus símbolos. E por iso o libro de Pilar é imprescindible.
informe, para saber máis, para saber esa infrahistoria do que sucedeu no Parlamento, pero sobre todo para popularizar, para, xa digo, para de algún xeito saber que temos que reivindicar a letra auténtica do himno. E logo, todos aqueles que non o teñades, fixemos uns himnos de peto para que non haxa ninguén que non saiba a letra, pero tamén vos convido a outro acto. Mércores que ven, dentro dunha semana, estaremos aquí ás 8 para aqueles e aquelas, que seguramente moitos dos que estades aquí, vos sabedes moi ben a letra, pero o himno é unha letra dunha melodía que nos explica. Entón, todos aqueles que queirades aprender a cantalo de verdade, con forza, que saibades que Ricardo Seixo estará aquí con nós o vindeiro mércores ás 8 da tarde e faremos un obradoiro de canto do himno e de agasallo tamén internacional. Moitísimas grazas. Vai a falar en primeiro lugar Francisco Jorquera, en nome da Fundación Galiza Sempre, que é quen edita este libro. A continuación, Manuel Ferreiro. Decíanos o día do centenario, que recordábamos o centenario da morte de Pondal, decíanos a xente da Fundación que eles descubriron a Pondal, a propia Fundación, grazas a Manuel Ferreiro. E logo, a continuación, a autora Pilar García Negro. Moitísimas gracias. Ben, boa tarde. Moitas grazas en primeiro lugar a María Xosé por esa preciosa presentación e moitas grazas a todas e a todos vos pola vosa presencia. Eu escomezo, en primeiro lugar, pedindo vos disculpas por anticipado, porque entre as miñas novas facetas está de ser tertuliano da Radio Galega. Hoxe tócame tertulia, polo tanto, inexcusablemente, ás 9:30 como moi tarde, teño que marchar, aínda no caso de que o acto continúe. Por lo tanto, pido vos xa disculpas anticipadas por iso. E, en segundo lugar, advirto vos que vou ser breve, e non o advirto como acontece normalmente. Cando se di que se vai ser breve, pois va antesala dun rollo de 45 minutos, senón que vou ser breve porque creo que é evidente que neste acto todo o protagonismo corresponde a María do Pilar García Negro e a Manuel Ferreiro. A Pilar por ser autora deste libro e ademais porque Pilar tivo un protagonismo destacado en todo o labor parlamentar para loitar pola restauración da letra original do himno, que é o que ocupa esta monografía. E a Manuel Ferreiro, polo grande traballo de investigación feito sobre Eduardo Pondal, sobre a historia do himno e sobre as deturpacións que se foron fixando no seu texto respecto do que era a súa letra original. Himno galego, unha historia parlamentar inconclusa, é un traballo moi interesante, moi riguroso, moi ben documentado, sobre o labor parlamentar que tiña por obxecto a restauración da letra original do himno. Un traballo que arranca en a aprobación da Lei de Símbolos no ano 1984, detense no ano 1996 na Constitución por iniciativa do Grupo Parlamentar do BNG dunha ponencia para introducir na lei as correccións precisas na letra do himno. Tamén aborda a aprobación unánime en 2001 dunha proposición non de lei do Grupo Parlamentar do BNG no que se instaba a restaurar a súa letra fidedigna, e finalmente detense na proposición de lei que en 2002, como di a autora, foi e non foi. Foi e non foi porque motivou que a Mesa do Parlamento decidise solicitar ditames ao propio profesor Manuel Ferreiro, a Real Academia Galega e o Consello da Cultura Galega no canto de lle dar trámite parlamentar para a súa defensa e debate. Coa edición desta monografía, tanto a Federación Galiza Cultura, que tamén coedita esta monografía, como a Fundación Galiza Sempre, que teño a honra de presidir, pretendemos contribuir á posta en valor dos nosos símbolos, porque os símbolos teñen unha extraordinaria importancia. Os símbolos son inherentes á condición humana, son fundamentais na construción do proceso de comunicación por parte das persoas. Pero, ademais, os símbolos colectivos
serven para crear un sentimento de pertenza, para identificar a unha colectividade. E no noso caso, no caso dos símbolos nacionais, para identificarnos como povo. Por eso teño que decirvos, con toda a franqueza, que en ocasións me sorprendo de escoitar a persoas que mesmo se autodefinen como nacionalistas, pois decir que non hai que darlle tanta importancia aos símbolos, non hai que darlle tanta importancia aos rituais. Teño escoitado, por exemplo, frases como que no nacionalismo deberíamos de fuxir de tantas liturxias, que deberíamos de fuxir de tanta San Castelao, Santa Rosalía, de tanta procesión do Día da Patria Galega, cando reparade que, curiosamente, o españolismo non prescinde dos seus símbolos e das súas liturxias, mas ben ao contrario, ben que se preocupa de intentar impoñelas para procurar que se echen asumidas por todas e por todos, até o punto de tipificar no Código Penal o delito de ultraxe a España, no que se inclúe a ofensa aos símbolos nacionais. Por iso, porque son conscientes da importancia dos símbolos, intentan impoñer os seus e intentan denigrar os outros. Cando a autora, cando Pilar, me pediu ver se podía facer unha breve introdución para incluir neste libro, eu teño que decirvos que a hora de redactar sempre me costa moitísimo arrancar, sempre lle dou 1000 voltas o que quero decir, necesito buscar un fío conductor e non sabía que fío conductor buscar, até que me lembrei da famosa polémica suscitada no seu momento pola presunta pretensión do BNG de ensinar o himno galego nas escolas. Repasei a hemeroteca e repasando a hemeroteca vin, por exemplo, a campaña total e absolutamente insidiosa que fixo un coñecido en medio de Madrid, El Mundo, a raíz daquela presunta intención tan delictiva do BNG de ensinar o himno galego nas escolas. E aí atopei un artigo que vos aseguro que non ten desperdicio. O título eu creo que xa fala por si só. O teño aquí por se pensades que isto é toda unha invención mía. Quintana quiere que los niños canten el himno gallego que insulta a quienes no lo entienden. Esta interpretación do autor do himno galego. Neste artigo, esta lumbrera refírese o himno baseado nun poema de Arturo Pondal, sen comentarios, e cito textualmente, di frases como así, textualmente: en la canción denominada Los Pinos se califica de buenos y generosos a los que entienden la voz gallega, pero arremete contra los que no comprenden dicha lengua, a los que no duden tildar de ignorantes, fieros y duros, imbéciles y oscuros. Esta é a surrealista interpretación que fai esta lumbrera en El Mundo sobre o poema Os Pinos, sobre o noso himno nacional. Pero máis alá desta interpretación surrealista, desta delirante traducción que fai este señor da letra do noso mundo, que pretendía El Mundo con aquela campaña? Denigrar o noso himno. Denigrar o noso himno. Velai porque dende unha óptica patriótica o que compre é reivindicalo e restauralo. E a isto quere contribuir a Fundación Galiza Cultura, a Fundación Galiza Sempre, coa coedición deste libro, froito dun extraordinario, excelente traballo de María do Pilar García Negro. Pola miña banda nada máis, para non traicionar ese comentario inicial de que realmente ia ser breve, e deixo xa con Manuel Ferreira. Moitas gracias. vos, a todas as persoas que hoxe están aquí, supoño que para escoitar a Pilar, autora dun libro que penso que vai ser importante neste ano de 2017, en que celebramos, por certo, o centenario de Eduardo Pondal, que non ven mal lembralo porque é un dos pais da patria, e neste caso un dos pais dos nosos símbolos, concretamente do hino galego. Ben, Pilar pediume se podía facer un percurso polas reviravoltas
porque tivo a investigación sobre o hino, que non foi tal investigación sobre o hino, senón que hai que marcalo nun proxecto máis xeral, como un traballo académico, como foi a tese de doutoramento. Eu comecei a traballar en 1984, se non lembro mal, xa pasaron moitos anos, sobre a obra lírica de Eduardo Pondal. O meu objetivo, como é lógico, non era o Poemas Pinos, ni moito menos, senón que era o conxunto da súa produción lírica. En principio, a súa produción lírica. Naquel momento, era presidente da Real Academia Galega García Sabel. E as instalacións da Academia e a propia Academia estaban en mans do bibliotecario, por decirlo de alguma maneira, que se chamaba, para os que non o coñeceron, Juan Naya, que facía e desfacía o seu xeito. O certo é que eu, con toda a ilusión, era bastante máis novo do que son agora, con toda a ilusión do pesquisador Nobel, cheguei á Academia para ver os materiais manuscritos de Eduardo Pondal. Eu xa entrara en contacto con don Isidro Parga Pondal, que era sobrinho neto. Era académico tamén, ainda que xa era de idade moi avanzada cando eu comecei a tratar, que foi por eses anos, xa el me prestara todos os seus manuscritos e todo o espolio documental que tiña do poeta na edición familiar, no arquivo familiar, e cheguei á Academia convencido de que ali ia encontrar todo o restante material que me faltaba e que eu sabía que existía porque algún investigador antes, por exemplo Carballo Calero, moi nomeadamente Amado Ricón, traballaran ali e mesmo fixeran publicacións con textos e manuscritos que ali existían. Insisto moito no dos manuscritos porque Pondal constitúe un paradigma do autor preocupado pola transmisión da súa obra, pola preocupación polo legado para as xeracións seguintes. Morreu obsesionado con esa idea, mesmo nos momentos de loucura estaba convencido de que os amigos o atraizoaran e que lle roubaran os manuscritos. Dicía, os cantos eran da patria, entusiasmos escribira. Era un home que guardaba todo o canto de papel que ia nas súas mans, guardaba as lecturas, guardaba as cartas, mesmo ás veces os borradores das cartas, e desde logo tiña inúmeras versións manuscritas dos seus poemas, ainda que ao longo da súa vida só publicara un único libro merecente de tal nome como era Queixumes dos Pinos. Ben, cheguei á Academia e don Juan Naya díxome: aquí non hai nada. Na verdade, non lles minto, e só me trouxo 3 papeliños con 3 estrofiñas que a verdade é que non valían para nada. Eu non houve maneira, mesmo escribí unha xente, a ver se podía mediar, falei con don Isidro Parga Pondal, se podía mediar como académico, que era tamén, nada, non houve maneira, na Academia non había nada. O certo é que, cos materiais que había, eu acabei a tese de doutoramento en 1990. Os materiais que eu manexei, basicamente, eran materiais impresos, edicións de Pondal feitas en vida e normalmente controladas polo propio poeta. Entón eu sí que fui consciente de que o Poema Os Pinos, e concretamente as 4 estrofas que hoxe constituen o himno, tiñan unhas diferenzas, certas diferenzas entre o texto que xa daquela era oficial desde 1984 coa Lei de Símbolos, justamente o ano que eu comenzara con Pondal, as versións que circulaban en todas as edicións de Pondal é o que eu encontrara na publicación de 1890, que é cando Pondal escribiu o seu texto e cando publicou no prospecto do certamen musical convocado aquí na Coruña polo Orfeo número 4 que dirixía Pascual Veiga para ter un himno galego e a correspondente música. Tampouco é verdade que nesa voráxine académica e demais, tampouco eu lle daba demasiada trascendencia, pero si hai persoas máis asisadas que outras, e desde logo máis asisadas que a min, como Pilar García Negro, que teño aquí á miña esquerda, que xa rapidamente se deu conta da trascendencia da cuestión. E o certo é que en 1992, como se recolle no libro, xa na celebración dos 10 anos da fundación do Bloque Nacionalista Galego, xa imprimiu, ela pola súa conta, co texto que eu suministrei, o texto
verdadeiro, chamémoslo así, do himno galego, que foi, penso que a primeira vez que tivo unha distribución masiva, ou polo menos importante. Ben, isto é 1992. Eu non lembro ben en que ano entrou Fernández del Riego como presidente da Academia, mas debeu ser polo 93 ou 94. Se cadra xeitos que está por ali ten mellor memoria que a mí, non sabe máis da intrahistoria, pero penso que máis ou menos por aí. O certo é que cando entrou Fernández del Riego na Academia, o ambiente cambiou e comezaron a sacar os materiais para a superficie e poñelos a disposición como mínimo dos investigadores ou dos eruditos ou dos estudiosos ou dos interesados ou das persoas que querían ilustrarse de unha maneira ou usar as instalacións da Academia. E comezaron a aparecer materiais. E de repente chamoume un ex-alumno que acababa de pasar pola Academia e dixo: mira, que acabo de ver uns manuscritos aquí na Academia e eu creo que son manuscritos do himno. Eu, se non me traizou a memoria, que teño unha memoria libresca, máis unha memoria biográfica moi limitada, penso que foi realmente profesor cerca da Coruña. Eu fui correndo fui á Academia e efectivamente levei unha sorpresa realmente grande, porque o que ali aparecía era un manuscrito previo, sin dúbida ninguna, o manuscrito previo do que despois foi o poema Os Pinos de Eduardo Pondal. Claro, aparecía esa versión manuscrita chamada Himno a Galicia, Breogán e demais, con redaccións diverxentes, e todo comezou a casar. Como conservábamos as cartas de Pascual Veiga, 3 cartas que escribiu Pascual Veiga, e eu coñecía os borradores das cartas de Pondal, daquela ainda, que en 2007 non apareceron, que as trouxeron de América os parentes de Pascual Veiga, pois eu sabía que Pascual Veiga lle pedira unhas correccións e vendía que no manuscrito, nas segundas sílabas, marcábase unha tonicidade para despois cambiar esa versión, porque despois foi o definitivo. No meu camiño cruzouse tamén edicións Laio Vento. Laio Vento, para o ano 1996, pediume se os materiais do himno podía facer un libriño, un opúsculo para distribuir gratuitamente ás persoas que colaboraban co editor e aos amigos da cultura. En aquel momento, tróxeno, porque xa é unha edición que non circula neste folletinho, que é unha edición non venal, este é o que fixen cos materiais que daquela tiña, e penso que xa aquí demostraba palmariamente que o texto oficial do himno galego que presenta incorreccións. Incorreccións non debidas a unha transmisión cantada, popularizada, que si é posible. Todos sabemos que o poema de Curros, no xardín unha noite sentada, etc., foi capeado popularmente por Unha noite na illa do trigo, foi adaptado. Mais que as deturpacións do himno non eran produto da asimilación popular, senón de erros dos linotipistas que en Cuba, fundamentalmente, que é onde tivo a grande difusión até a súa inauguración en 1907, os linotipistas, por lapsos de diverso tipo, erros que cometeron unha letra que falta, outra que sobra, unha mala interpretación, etc. Tan pronto saiu este libriño o apoio neste libro, Pilar García Negro, que era naquele momento parlamentaria no noso Parlamento, presentou unha proposición de lei, bueno, non sei técnicamente como se chama, para ver se os grupos parlamentarios estaban de acordo en restaurar un dos nosos símbolos fundamentais de identidade e de expresión, que nos identifican públicamente a expresión cantada da nación, por decirlo de unha maneira, sin que resulte cursi. E efectivamente constituíse unha comisión, todo isto narro con detalle, con documentos aí no seu libro, obviamente, tampouco vou contalo todo, presidía Vitorino Núñez, do que gardo, por certo, con un excelente recordo, e ali chamaronme a min e chamaron a outras persoas que non todos, penso que fui o único que defendeu que había que restaurar a letra verdadeira. Non sei se foi aplicado ou non, pero penso que fui polo menos de unha maneira máis vehemente, e máis evidente e máis clara. O
certo é que esa tentativa fracasou. Ao mesmo tempo, a editora Laiovento, que como todas as editoras dedicadas á difusión do libro galego, cumpre un servizo significativo pola causa da lingua, da cultura do país, dado que esta era edición non venal, publicou nunha colección breviarios que non foi especialmente exitosa, é a miña percepción, pero bueno, era unha boa idea, publicou o libriño este de Bergamos Finos, o texto do hino galego, convertido nun libriño que se vendía, creo que era 5 euros ou algo así. O cal, a súa difusión, supongo que algúns compradores e algúns lectores dirían. Ben, era, penso que era... É verdade, daquela eran pesetas, efectivamente. É moi económico, moi barato. Non sei por que dixen 5 euros cada, en 500 pesetas. Pois un primeiro. Non, 3 euros. A saber, xa o que é o tempo, en riba de nós. Pasou o tempo e como recordou Francisco Jorquera, en 2001 o Bloque Nacionalista Galego volveu co asunto do Parlamento e aí sí xa me pediron, a mí personalmente, pedironme un informe sobre a cuestión. Eu fixen un informe o mellor que souben, acompañado de fotocopias de manuscritos, de impresos, marcados, anexos, etc. Pediron tamén informe á Real Academia e ao Consello de Cultura Galega, que foron ambos dous diverxentes da miña opinión. E o certo é que aí quedou. E que Pondal escribiu Cinxido, que fala do valeroso clan, que fala do noso rouco son, mas sós os ignorantes e férridos e duros, etc., é absolutamente indubitável. Todos os manuscritos, todos presentan estas formas. Mas non só os manuscritos que apareceran até 1995-96, e que despois, progresivamente, coa apertura despois de Fernández Riego, chegou Xosé Ramón Barreiro Fernández como presidente da Academia, seguiron saindo materiais, seguiron aparecendo novas versións manuscritas, novas, porque Pondal era un home que acumulaba de unha maneira verdadeiramente doentía redaccións e correccións continuas, e todos van na mesma dirección. Sen dúbida, os erros que existen no himno son erros debidos a problemas normalmente de falsas interpretacións, como xente que canta feridos, no mesmo caso, sempre hai dúbidas en nosos, vosos, etc. Quer dizer que é como ao mesmo tempo se fanou a posibilidade de que dunha maneira sistemática no noso sistema escolar os nosos nenos e nenas, os nosos fillos e fillas, e netos e netas, aprendan o himno como en calquer nación civilizada acontece, que todos os cidadáns saben, coñecen o seu himno, saben o seu himno, son erros que se continúan a reiterar a pesar da difusión que ten o texto verdadeiro himno, que é verdade que hai que recoñecer que hai libros de texto que si presentan este texto. Ben, con todo isto, e quero ir acabando, ten que falar Pilar, si non quero acabar sin facer, aproveitando a ocasión, unha defensa da filoloxía no seu mellor sentido. A filoloxía é unha disciplina que, como calquera outra disciplina e calquera outra ciencia ou investigación, todo depende ao servizo de que se pone. A filoloxía fai que poidamos ler os nosos trovadores medievais o texto máis verdadeiro que somos capaces de definir a partir dos manuscritos do século XV, XVI, do século XIV, que nos transmitiron até hoxe. A filoloxía fai que se restauren o texto verdadeiro de poemas de Rosalía ou de textos de Castelao ou, neste caso, de Eduardo. Mas a filoloxía en si mesma, se non houvese unha institución, neste caso política, como foi o Bloque Nacionalista Galego, e se non houvese unha persoa coa suficiente sensibilidade e suficiente coñecemento e suficiente siso para se dar conta de que debemos con todas as armas científicas e políticas ao noso dispor procurar restaurar os nosos símbolos e espallalos na nosa sociedade, pois, sin iso, a filoloxía tampouco podería falar.
con uns elementos e cos outros, pois esperemos que no futuro podamos conseguir o propósito que a todos nos seguro que nos contente. Moitas gracias. Coas presas, por acabar rápido, pasouse de que en 2007, claro, 2007 celebrouse o centenario do hino que lembraba moi ben María Xosé Bravo. Cando se inaugurou a nova librería Couceiro de Santiago na Praza de Cervantes, pedíronme se podía facer unha edición non venal tamén, unha edición especial dos materiais deste de Breogán aos Pinos, o texto do hino galego. Para daquela apareceron tantos materiais que saiu este volume que tivo unha difusión, repartiron 1000 exemplares a todas as persoas que foron á inauguración da librería. Traio aquí por eso de que ensinar libros, que nos movemos entre libros, pois gustanos andar os libros. Mas como esa era edición non venal, a Edicións Leo Vento tivo a xentileza de facer unha edición comercial nese mesmo ano, que é esta, que é, por tanto, a cuarta edición de Breogán aos Pinos, o texto do hino galego. Aseguréis que non é publicidade. Se acaso publicidade de Leo Vento, de librería Couceiro, que da ansia por consolidar os nosos libros, que é consolidarnos en os mesmos. En primeirísimo lugar, quero expresar o meu agradecemento fondo á miña casa, aínda que resulte redundante expresarlo así. Alexandre Bóveda, Agrupación Cultural Alexandre Bóveda, que celebrou o ano pasado 40 felices anos de existencia ininterrompida, é a miña casa. Tiven a honra de presidila durante 4 anos aproximadamente do século pasado, sen maiores precisións, simplemente cando tiñamos outra idade, e hoxe eu estou feliz de ser recibida aquí xunto cos meus compañeiros de mesa por unha anfitrioa tan capaz, tan experimentada, tan sensível e tan competente en materia cultural. Coido que este é un xuízo que todas e todos lle podemos recoñecer, como a compañeira María Xosé Bravo. Así que grazas de corazón. Teño que tamén de contado facer un anuncio que supón ou suporá unha novidade na miña vida, e é que vou xogar a lotería. E vou xogar a lotería a ver se a fortuna nos sorrí e podemos, eu digo como socia de Alexandre Bóveda que son, e podemos alugar ou mercar un local meirande, un local moito maior que este, para dar acollida coas cadeiras correspondentes a tanto público como hoxe aquí nos escoita e nos acolle. E ese é o meu segundo agradecemento fundamental. Eu estou realmente agradecidísima, pero máis estou conmovida por tantísimas persoas, inclusive, e vou non lembrar así porque ela gosta de recordarlo sempre, por estar aquí presente a persoa que me coñece nos meus infantís anos, que é a miña queridísima profesora Conchita Ares no Instituto de Lugo. Por tanto, de todas e de todos os presentes, é quen primeiro viu neste mundo aquela formiga formiguinha en forma de nena, que eu era moi pequena de idade, pequena de estatura, e Conchita Ares foi, des que me viu en perigo de sucumbir pois de cuarto bacharelato, pois foi a miña protectora, e entón recordo, esa é unha escena que teño gravada e cun agradecemento tamén enorme, de maneira que un placer para min, xunto con, de verdade, con todas e todos vostedes, con todas e todos vos. Pois ben, tamén dou as grazas a unha prodixiosa concreción e exactitude
das intervencións dos meus compañeiros Francisco Jorquera, presidente da Fundación Galiza Sempre, e de Manuel Ferreiro, catedrático desta universidade desde hai moitos anos, galego de pro. E vou razoar despois estas miñas, vou xustificar estas miñas palabras. Ben, historia, por tanto, deste volume que hoxe presentamos e que ten na portada, como verán, un Eduardo Pondal mozo, con lentes, guardando con todo cuidado a moda indumentaria da época. Ele era moi preocupado, un home moi preocupado polo aspecto, por ir sempre correctamente vestido. E ten unha queixa, a pesar de ser o Eduardo Pondal novo, ten un aspecto xa que comunica algo de melancolía ou de estar moi concentrado, moi abstraído nos seus pensamentos e sentimentos, como despois a última parte da vida e da obra. Ele foi o máis lonxevo dos nosos restauradores. Rosalía de Castro morre non chega a cincuentena, morre con 48 anos, Curros con 50 e poucos, na Habana, ademais, así que, como moi ben lembra sempre o profesor Manuel Ferreiro, Eduardo Pondal é xa no período intersecular, fins do XIX, século XX, é o bardo, é o poeta por antonomasia da nación galega. Ben, entón, orixe, por tanto, deste volume. O himno galego, como moi ben lembra o catedrático Manuel Ferreiro, non se librou de múltiples deformacións textuais que pareceron os textos dos nosos clásicos do século XIX. Ben comprendemos, eu tiven en Ortigueira, en concreto, tiven a fortuna hai moitísimos anos na imprensa do señor Foxo de ver unha imprensa, un prelo, unha linotipia das de antes. Como amosou ele, traballou ali diante de nós, cos caracteres e demais. Entón aí xa todas e todos comprendemos que é moi doado, por exemplo, confundir o U e o N, porque o U e o N son exactamente a mesma letra, pero colocada nunha dirección ou noutra. Pero para alén diso, temos que pensar, e iso afecta a todos os nosos clásicos, que os caixistas ou os encargados do prelo en concreto sabían galego ou non sabían galego. En Cuba xa era moito máis dificultoso, mesmo até podemos pensar que algúns tivesen a tentación de corrixir a escritora. Eu estou completamente convencida de que Rosalía de Castro padeceu esta petulancia correctora, porque xa sabemos que hai quen sabe máis que quen escreve, e entón a puntuación, por exemplo, ou outros elementos, ou, en fin, por outro tipo de azares ou de razóns. Entón, aí, chegada a investigación do profesor Ferreiro a certo ponto xa de certeza e de exactitude, inmediatamente, pola miña conta, no ano 92, exactamente en decembro de 1992, en fotocopias de colorís variados, en plan económico, claro, pois ocorreuseme, mágoa que non a trouxen, pude traer ese impreso, imprimir unhas follas para distribuílas masivamente nun acto destas características. Ese acto foi en decembro de 1992, con grande tristura de todos nós, porque estábamos lamentando as terribles consecuencias do embarrancamento do mar Exeo, lembran, o 3 de decembro de 1992, aquí na Coruña, prólogo de outras catástrofes desgrazadamente aínda maiores. Pois ben, aí celebrouse o 10º aniversario da Constitución, tamén na cidade da Coruña, sempre a Coruña, do Bloque Nacionalista Galego, e houve unha distribución masiva grazas ao traballo de Manuel Ferreiro, e, por tanto, xa coa letra restaurada. Cais son os pormenores fundamentais? Hai uns máis leves, porque, efectivamente, Pondal escreveu transparente, e non transparente, pero aí a palabra é a mesma, ou Pondal
escreveu cinxido e non cinguido, a palabra tamén é a mesma, pero a pronuncia é diferente, debe ser cinxido, pero despois hai algúns outros que atinxen directamente ao sentido, ao corazón semántico do poema, porque este é un poema, e un poema de altísimo valor literario, a diferenza de outros signos que despois podemos comentar. Este é un poema, insisto, de altísimo valor literario. Entón, cambio xa de importancia? Pois claro, non é valeroso chan, senón valeroso clan, e aí muda completamente o sentido. Non é ronco, Pondal nunca usou este castelanismo, senón que é rouco. Aí teñen un exemplo do N e do U moi facilmente explicável. Pondal non escreveu máis soio os ignorantes, senón que escreveu máis sos os ignorantes. E aí hai outro tamén por menor de sentido moi importante, porque Pondal quere subliñar que os ignorantes están sós, quere marcar a súa soidade, o seu isolamento. Finalmente, Pondal non escreveu féridos nen feridos, senón que escreveu férridos, que é un cultismo, claro está, un sinónimo de férreos ou ferreños, ou que ten a ver, claro está, co lexema ferro, por suposto. Ben, e aí foi a primeira distribución, como digo, masiva. Pasamos agora, saltamos ao ano 1996. Eu, se me permite, Manuel que non o trouxo, manexei xa este libro, si, calquera deles. Esta edición nominal, ou esta, que eu merquei, claro, a parte de tela agasallada por Francisco Pillado, non sei onde está agora, por Francisco Pillado, pero merquei e regalei porque precisamente fora, eu non lembro o prezo, eran pesetas, moi útil, de moi amena leitura e, por tanto, con toda esta carga informativa. E, inmediatamente, xa no meu cometido como deputada no Parlamento Galego, efectivamente levei exactamente foi co amparo, teño que dicelo así, e alégrame non facelo póstumamente como hoxe, senón telo feito no seu día en vida do interesado, co entusiasmo, teño que dicelo así, non só o amparo, senón o entusiasmo e toda a facilitación do presidente do Parlamento, que na altura era don Vitorino Núñez. E, efectivamente, el quixo presidir a ponencia que nos solicitamos. Nesa ponencia decidiuse cos 3 grupos parlamentares representados e a base da miña petición, que era a restauración da letra do himno auténtica. Teño que aclarar xa, para que se entenda ben, que iso técnicamente pasaba, e pasará hoxe, pasa hoxe tamén, claro, por unha reforma da lei de símbolos. A lei de símbolos é das primeirísimas da autonomía galega. É a lei 3/1984 e define a bandeira, o escudo e o himno. E, para maior aclaración, non se limita a dicer o himno é tal, de Pondal, os Pinos, e de Pascual Veiga, do magnífico músico mindoniense Pascual Veiga, senón que incorpora a letra e a partitura íntegras, ambas. Isto, como digo, 1984. Aquela altura non estaba viva a investigación que despois pudemos manexar. Técnicamente tratábase de unha reforma da lei, mas eu insistín ad nauseam sempre en que era simplesmente unha restauración, non era un cambiazo, unha reforma caprichosa, senón atinente só a estes pormenores que acabo de comentar. Constitúese a ponencia e os grupos parlamentares acordan ou acordamos con diferentes propostas, máis a comparecencia do profesor Manuel Ferreiro, de don Baldomero Cores Trasmonte, que a altura era letrado maior do Parlamento e interviñera na elaboración da lei de símbolos, de Fernando López Acuña, musicólogo, investigador sobre Pascual Veiga, autor da voz Pascual Veiga para a Gran Enciclopedia Gallega, investigador na Academia tamén, e, por tanto,
perfectamente competente na música, claro está, do himno, pero que coñecía tamén a investigación do profesor Ferreiro de perto, e tamén compareceron Xosé Neira Vilas e Amado Ricón. Estaban previstas tamén as comparecencias de Isaac Díaz Pardo e de Alonso Montero, de Xesús Alonso Montero, e nunca se produciron. Eu aí, como non quero mentir de ninguna maneira, a miña memoria non dá para saber se houve, eu coido que houve a espera, foron pasando estas que primeiro citei, celebráronse, todas elas, estas 5, puntualmente, e a espera, despois das outras, xa alongou o tempo até a clausura daquela, o remate daquela legislatura. Como saben ben, cando unha legislatura termina, decaen, non habendo conclusións ou non habendo fin dos traballos da ponencia, pois daquela finou sen outras consecuencias. Na sexta legislatura, por tanto, en 2001, eu retomei o tema nos termos que vou explicar, non sen antes lembrar tamén que, claro, das comparecencias que citei, das 5 que citei, realmente especialistas en Pondal, houbo 2, ou se queremos precisar, mellor 1,5. É dicir, realmente, o profesor Manuel Ferreiro e o musicólogo Fernando de López Acuña, que sí, pero era pola parte da música. Neira Vilas consumiu moito tempo explicando o que ele coñecía da experiencia cubana, porque Neira Vilas viveu moitísimos anos, décadas, en Cuba, como sabemos ben, e entón rastrexou e fixo unha historia de grande valor de toda a intervención cultural e política dos nosos compatriotas na illa do Caribe. E, ao final, manifestou o seu acordo con esta restauración da letra. Mais, sorprendentemente, e isto é algo que se exhuma agora aquí por primeira vez, sorprendentemente, en menos de 24 horas, que ao final, día seguinte da comparecencia, escreve unha carta ao presidente onde se desdí do que dixera. E onde está recollida aquí, e onde di, pois, que xa está a letra así consolidada e que non paga a pena cambiala e que o quere precisar. Ben, eu, como non o temos xa neste mundo, e eu a carta coñecina hai unhas semanas, quer dizer, antes coñecina porque non sabía da existencia dela, eu tiña as comparecencias, iso sí, pois claro, pois obviamente non o podo contrastar con el, pero moito me temo que houve unha chamada de atención para que el incorrer nesta rectificación que non se dé moito sentido. Amado Ricón, diría alguén cómico, realmente que foi editor de Pondal, aínda que con numerosos erros filolóxicos, isto é, erros de leitura, Amado Ricón perpetra unha confusión após outra, porque atribúe a Manuel Ferreiro unha vontade de cambiar a Pondal, de maneira que teríamos ao editor de Pondal, corrector de Pondal, de maneira que podo ler despois algúns exemplos concretos. E Baldomero Corres Trasmonte dá unha información moi valiosa para que se vexa que a que deu agora mesmo aquí neste acto Manuel Ferreiro é totalmente certeira. A información que dá Baldomero Corres é cando se procedeu a elaboración da lei de símbolos, el, como letrado do Parlamento, acode, claro está, a Real Academia Galega. E aí di veto e bloqueo. Non hai maneira de ter información daquela altura de Pondal, ou de obra de Pondal, ou de manuscritos, ou do que fose. Entón, ele acudiu ao seminario os seminarios de estudos galegos non, o instituto, o sucedáneo, o Instituto de Estudos Galegos, Padre Sarmiento. E aí colleu a letra, e a letra colleu, e incluíu-na no himno tal e como se coñecía daqui. Pasamos agora xa a sexta legislatura, ano 2000, ano 2002. En 2001 é aprobada por unanimidade unha iniciativa miña no pleno do Parlamento onde insto que o himno, conforme determina a lei de símbolos, se cante íntegro e coa letra
restaurada, efectivamente, e haxa unha distribución masiva en centros de ensino, asociacións culturais, feministas, ecologistas, corais, orquestras, bandas de música, é dizer, que se proceda a unha normalización como en todos os povos que se queren a si mesmos do mundo, pois existe. Iso foi aprobado por unanimidade, mas non foi executado, como tantas outras cousas. E volvo a carga, xa no ano 2002, cunha proposición de lei que efectivamente non foi debatida como tal, e a mesa xunta de portavoces do Parlamento decide utilizala como base, por tanto, si existiu, como era lembrado Francisco Jorquera neste sentido, e solicitar ditames ao profesor Manuel Ferreiro como especialista en Eduardo Pondal, a Real Academia Galega e ao Consello da Cultura Galega. Ben, e entón aí é onde empezamos cunha parte que eu quero que me escoiten humorísticamente. O ditame, podeno ler integro, o ditame do profesor Ferreiro foi enviado en cuestión de días. Está absolutamente, científicamente probado, testado e demostrado. Todo canto cambio, toda canta observación se fai. Claro, non é que o diga eu, senón que efectivamente hai a proba documental dos manuscritos das primeiras versións. Por exemplo, na Monteira de Lugo, da cidade de Lugo, aparece copiado do certame de aquí, do Orfeón número 4, dirixido por Pascual Veiga aquí na Coruña en 1890, e aí non hai erro ningún, é unha copia máis aquí na Galicia. Ben, está perfectamente documentado. E agora pasamos aos ditames destas dúas altas institucións, pero ímolas ter que, a teor do que escreveron, pois ímolas ter que baixar un pouco desa altura, porque vou ler, se me permiten, non o do Consello, que é moito máis amplo, pero si o da Academia. Acordan emitir un informe negativo sobre a modificación da letra do himno baseándose nos seguintes argumentos. Hoxe a letra do himno xa non se corresponde exclusivamente a Eduardo Pondal, senón que é patrimonio de todo o pobo galego, que o adoptou como o seu, co seu texto actual, polo que en principio non parece prudente modificar. Quen di que o himno non é patrimonio do pobo galego? Ninguén, supoño que ao ser Alicel non é patrimonio ninguén, é do pobo galego, claro. Por certo, o doutor Fernández Albor, non na súa calidade de tal, sino como presidente da Xunta de Galiza, na intervención en 1984 de aprobación da Lei de Símbolos, repetiu constantemente isto, dixo: nós facemos oficial o que é do pobo galego, non pode ser de outra maneira. É dizer, eran unhas constantes apelacións a como o himno xa estaba naturalizado na sociedade galega, que o puidera, inclusive na ditadura, que o puidera lembrar e que o puidera cantar. Todas as afirmacións oficiais foron nesta línea. Ben, sigo agora coa Academia. Unha característica de toda a obra de Pondal é a continua depuración e reelaboración dos seus textos, polo que resulta difícil coñecer cal é a versión última do seu texto para constituirse no himno galego. Ano 2002. Os ilustres académicos tiñan a man ao lado de onde celebran o plenario os textos de Eduardo Pondal. É dicir, antes de pontificar sobre a súa ignorancia, será, vou menteirar, a ver se efectivamente, ou vou ler atentamente todas as publicacións do especialista en Pondal, do catedrático Manuel Ferreiro, para ver se son certas ou non, pero que o tiñan ao lado, non tiñan que viaxar a Simancas. Digo Simancas porque hai abundantísima documentación galega, non, ali ao lado, pero entón pontifican que non, que é difícil coñecer. Non, difícil, claro, se non se mira, todo é difícil nesta vida, claro. C. Pondal, en todo caso, coñeceu a versión do himno co texto actual e nunca manifestou a súa desconformidade con el. Falso e todo falso. Hai unha carta de Pondal, que dice que non tiñan por que coñecela. Eu tamén a coñecín, lógicamente, pola investigación de Ferreiro. Non tiñan por que coñecela, pero se algo non se coñece, non se pode pontificar sobre o que se ignora, obviamente. Pondal si se queixou
de que había que darlle unha volta á transmisión da letra do himno porque estaba deturpada. E finalmente, a substitución da palabra chan, que figura na versión actual por clan, implicaría un reduccionismo que probablemente non sería ben entendido, xa que hoxe a voz clan posúe determinadas connotacións non sempre positivas. O clan dos marulos debe ser, e o clan dos pitochos, e o clan dos debe ser, que agora nos temos que fiar pola prensa. Ben, o ditame do Consello da Cultura Galega é moito máis extenso, pero vou reparar só en dous argumentos tamén que son sofísticos, que son auténticos sofismas. A atribución ao pobo galego, non se sabe en que corte temporal, en que sincronía do pobo galego, ao pobo galego un papel de coautoría, é dicir, o pobo galego non lle gostou, o pobo, a palabra clan, e sustitúa por chan. O pobo galego non lle, en fin, o de Férridos era mal soante, e entón decidiu o pobo limar esas arestas. Eu aí xa me pregunto no comentario correspondente, a ver se nos aclaramos. Non tiñamos o hándicap, galegas e galegos, de sermos un pobo analfabeto na nosa propia lingua, ignorante da nosa cultura, e entón, de súpeto, viramos elevados, modificadores da letra de un poeta de Pondal. Entón non nos gosta. Ben, e entón, por exemplo, opinan que clan non se pode restaurar porque clan, na actualidade, se non estamos falando da actualidade, estamos falando dun texto do século, fin do século XIX, 1890, e na súa estrea na Habana, 1907. Clan ten acepcións disfemísticas como gabela, tropa de xente ou, en particular, grupo mafioso. Claro, isto como se chama? Valeroso clan somos nós, somos os galegos, verdade? Na óptica de Pondal, na perspectiva de Pondal. Valeroso clan. A palabra, ademais, ten un saigo epocal, histórico, moi claro. Pois, agora resulta que masoquistamente temos que podemos escapar de ser un grupo mafioso. Tamén engaden que é o mesmo que clan reenvía a un universo conceptual hoxe tan anacrónico e pouco atractivo como o que xira arredor da raza. Outra palabra tamén maldita. Até pleno século XX, raza é un conceito que ten amplo abono científico, e iso non nos permite catalogar aos que usan a palabra raza de racistas, porque efectivamente hai unha división a que aprendemos nós, a xente da miña idade nas escolas. Había raza blanca, raza negra, raza amarilla, raza cobriza e raza non sei que. E os bonecos todos coas cariñas. Foi o que aprendemos. Ben, a partir de a maiores, raza ten unha semántica no galego tamén diferenciada. Falamos de mazás de boa raza ou de que unha persoa ten boa raza se é de bon xorno. Pero que a partir de aí, pois entón, claro, xa estenderíamos. Eu lembro sempre o Paso Doble, Islas Canarias, que eu teño visto cantar a canarios e canarias na súa terra ou fora da súa terra con vaguas, porque interpretan que é un himno, inda que o himno oficial actual é outro, pero Islas Canarias cantan como himno e cuádranse chorando casi, e din aí nese himno, pois está con toda, non hai raza como mi raza, e son o máis do máis, ese Paso Doble. Ben, logo, en fin, é lamentável que tardasen meses ambas institucións meses tardaron en mandaren o seu ditame. Conclusión, pois ficou en minoría o único ditame con coñecemento de causa, que foi o do profesor Ferreiro. Ben, e aí entón xa concluiu polo momento a súa historia. Vou xa abrevear, que estou abusando da paciencia e da atención de todas e todos vostedes. A partir de aí, quero nun capituliño moi breve encarecer o valor literario do himno, porque efectivamente o himno é como xa antes dixen, un poema
ou mellor dito, para precisarmos, ou está constituído polas 4 primeiras estrofes do poema Os Pinos de Pondal, está cheo de imaginaría literaria, está cheo de recursos e de procedementos retóricos que temos que coñecer, e moito por riba na súa calidade de outras letras de himnos que coñecemos. O do Partido Nacionalista Vasco, que funciona ou pode funcionar como himno nacional de Euskadi, é un himno bélico, claramente xa se titula Os Soldados Vascos. O himno catalán conmemora ou lembra unha derrota e chama a que Cataluña ha de tornar a ser rica e plena, pero está baseado nunha derrota bélica. A marsellesa, para que estes que se nos escandalizan, estes académicos que se escandalizan de clan e de outra palabra que vou citar agora mesmo tamén, e de outras que aparecen no himno, non sei entón como non denuncian ante algún tribunal, o Tribunal de Estrasburgo, por exemplo, ou da Haya, o himno francés, a marsellesa, porque a marsellesa é un himno na súa letra absolutamente non só marcial, sino case que diríamos militar terrorista. É dicir, hai que matar directamente os armes citoyens, é dicir, hai que matar aos usurpadores do poder àquela altura, a aristocracia, e que o seu sangue regue as nosas terras. Bueno, iso é o que digo, e non a marsellesa que non o inventamos, claro. Ben, entón, a outra palabra que quería comentar é a palabra imbécil, que tamén senta moi mal. E iso denota unha carga de incultura lingüística considerable. Imbécil, cando Pondal o escreve, é un cultismo pleno e absoluto. É sinónimo de necio, de insensato. Non é un insulto como hoxe. Como no seu día tamén non era un insulto idiota. Idiota no seu día era, en principio, a persoa cunha deficiencia nas capacidades cognitivas ou na normalidade mental. Ben, pois entón, Pondal, efectivamente, si quen coñece textos de Aurelio Aguirre, de Rosalía de Castro ou de Curros Enríquez, lo comprobará, e aquí se citan eses exemplos, como se utiliza o mesmo adxetivo imbécil nun sentido denotativo, non no coloquialismo de hoxe, de chamar, de zafrañar a alguén como con a palabra como un insulto. O poema, entón, adáptase claramente tamén, diríamos, e agora pídolles perdón porque vou utilizar a palabra indebidamente, entre aspas, a unha especie de antropoloxía galega, porque comeza por unha pregunta. Hai unha voz en off que pregunta, e entón convén sempre marcar a interrogación. Que din os rumorosos na costa verdecente, o raio transparente do prácido luar? Por que Pondal escolle os pinos como símbolo e a música que teñen os pinos? Porque na súa paisaxe natal, toda a terra de Bergantiños, mais tamén en toda a Galiza, é un símbolo moi potente porque é do abrazo da terra e do mar. É algo inconmutável da nosa xeografía. É como monumentos que a mao humana non terxiversara ou non destruíra. É a natureza que nos fala, é o seu fungar, nós debemos saber interpretar esa voz e esa música. Entón, que é o que din? Agora ven a resposta do teu verdor finxido. O primeiro que nos temos que preguntar é teu que é? Quen é teu? Que é ese teu? Non o imos saber até o último verso da estrofe. É o fogar de Breogán. Pero aparece no primeiro, do teu verdor finxido, e de venir nos astros, con fin dos verdes castros e valeroso clan, e agora ven xa a parte hímnica, arenguística, máis potente. Non des esquecemento da inxuria, o rudo encono. Desperta do teu sono, fogar de Breogán. Despertar do sono é unha auténtica teima da nosa literatura do XIX. Francisco Añón, ou desperta dourada Galicia dese sono en que estás debruzada. Interpretan que estamos anestesiados, que estamos sometidos a un estupefaciente e que temos que acordar, que temos que despertar dese sono, dese letargo, desa ignorancia
de nós mesmos. Fogar de Breogán, pois naturalmente é a primeira, é a metáfora, que logo vai aparecer no final, claramente expresada como Nazón de Breogán. A seguir tamén algo moi típico de unha combustión hímnica, o dualismo. Por un lado, os bons e xenerosos, a nosa voz entenden, o con a roupa atenden, o noso rouco son. Por outro lado, o contrario, a antítese, os ignorantes, férridos, duros, imbéciles e escuros, non nos entenden, non entenden eses nosos o noso rouco son. E finalmente os tempos son chegados, esa chamada, esa exhortación final dos vamos das edades, que as vosas vaguedades cumplirán. É moi corrente que a xente hoxe cante as nosas vaguedades, o cal incrementamos uns gramos máis de masoquismo, que é moi propio. Pero Pondal non escribeu as nosas vaguedades, non? As vosas, claro, do que el denuncia. Pois donde quer xigante a motor de Goa, a redención da Goa, na zona de Breogán. Pois ben, entón, ocorreuseme neste ano do centenario de Pondal, e así yo comuniquei ao amigo Ferreiro, pois no seu momento, desenterrar esta historia parlamentar, non por exhumar, non por afán erudito, ou estritamente político, senón para tentar que sirva de alavanca ou de estímulo para, primeiro, pedagóxicamente todas e todos nós, que teñamos a ben aprendelo, se non o sabemos, aprendelo en monteiro, non termos vergoña de ter un papel diante para aprendelo, como que María José Bravo anunciou que repartiría. Logo, instar sempre que se cante inteiro, porque non é unha canción calquera, non o é en absoluto. A Rianxeira, que é unha preciosa canción xa do noso clásica, do noso folclore, canción deportiva, eu teño ouvido cantar en actos deportivos ou fora deles, con un erro que a converte en imaxe así medio surrealista. En lugar de ondiñas venen, é moi común que se cante oliñas venen. Ben, en galego olas son recipientes de cocina. E entón, imaginemos o que significa oliñas venen, unha imaxe onírica, debe de ser unha cousa así xa fantástica, claro, cando a letra é ondiñas venen, ondiñas van, porque outras olas son outra cousa, outra palabra. Sendo importante esta precisión, insisto, o himno ten todo o valor como literario, pero sobre todo todo o valor como símbolo, redundando no que Francisco Jorquera dicía, pois claro, se houvese unha especie de acracia universal, unha especie de acordo mundial, onde a humanidade toda prescindise dos seus símbolos, cousa que suporía unha mutilación, por outro lado, porque todos somos, é dicer, dicer humano é dicer ser simbólico, desde o primeiro minuto da nosa existencia. Pois ben, pero claro, é que querer, denigrar, burlarse, desprezar os nosos e deixar intactos os alleos que nos impoñen, pois realmente é unha operación que di, ou diría, moi pouco de todas e todos nós. A maiores, eu sempre gosto de recordar como que haxa unha inmensa parte da poboación dunha cidade como Madrid, con millóns de habitantes, que, para quen? Para moitísimas veciñas e veciños de Madrid, Goya, Velázquez ou Quevedo son estacións de metro, ou como moitos son prazas ou glorietas, ou nomes de vías urbanas. Entón iso é grave do ponto de vista cultural en xeral, demostra un coñecemento moi feble da historia. Alá, que importa iso? Se abonda só co Real Madrid e co Atlético de Madrid, abonda con o Corte Inglés, abonda con toda a hipertrofia elefantiásica de centros de emisores de españolización e de Madrid al cielo. Y primero yo y después lo que sea.
Ben, aquí, para nós, que descoñezamos Eduardo Pondal, Rosalía de Castro na súa verdadeira entraña, Curros Enríquez, Castelao, etc., etc., até os nosos días, é moito máis grave, porque non temos ningún tipo de reforzo legitimador ou de comunicación de símbolos. Para que non xulguen estas palabras exageradas, pois eu lembro que cando se estreou a primeirísima emisión da Radio Galega, tamén en 1984, soa, o primeiro que se ouviu foi o himno, Até Fogar de Breogán. Damos un grande salto temporal. Cando don Emilio Pérez Touriño toma posesión como presidente da Xunta de Galiza, por tanto, en 2005, xa andamos moitísimos máis anos, soa o himno Até Fogar de Breogán. En cantidade de actos, seguímoslo cantando, que efectivamente estamos presentes, con maior ou menor fortuna, entón iso demostra, claro, unha necesidade urxente de actualización. Subliño tamén o valor da ciencia, que nomeou o profesor Ferreiro. Entón, por que citei críticamente estes ditames da Real Academia Galega e do Consello de Cultura Galega? Porque son absolutamente irrespeitosos coa ciencia. É que, claro, a filoloxía ten de valer para algo máis que para ser unha disciplina de restauración arqueolóxica, e estamos a xogar con un símbolo efectivamente tan importante como este. En fin, que este volume que será levado ao Parlamento, entregaremos un mao ao presidente do grupo do Parlamento Galego, e entregaremos tamén ás portavoces e aos portavoces dos grupos parlamentares, tamén a Academia, tamén ao Consello da Cultura Galega, e trataremos de presentalo por toda a Galiza, arriba e abaixo, para cumprir esa finalidade pedagóxica. Pois, en fin, este libriño é un libro non do pasado, senón do futuro, que o que quere concienciarnos todas e todos do valor do mesmo e a prestarnos a cantalo debidamente e coa letra restaurada, que non é realmente tan difícil. Que as cousas no noso país levan moito tempo, pois é certo. Eu nunca estive de acordo, ou moito de acordo, co verso de Miguel Hernández nese poema onde nos define, como di exactamente ese verso, gallegos de lluvia e calma. máis unha vez o tópico, o que pasa que é un tópico, ainda podemos entendelo como benévolo, porque claro, o de Taimados foi o máis repetido na literatura española do século XIX e ainda do XX. Ben, a choiva témola escasa de todo últimamente, parece que conviña que fose moito máis abundante, e o da calma, pois xa non sei se lle dé a razón ao verso, porque claro, efectivamente 1890, composición da letra de Pondal, 1907 estrea na Habana, 1920-1930 unha co empuxe do renacemento cultural galego e do nacionalismo galego, un empuxe bárbaro do himno, e cando digo isto digo, pois até figura no libro de cabeceira de miña nai, que era unha xeografía de Galiza feita por un franciscano, un historiador, un xeógrafo, perdón, frade, en fin, e editado na imprensa dos franciscanos en Santiago. Aí aparece ao final o himno, en 1924, en plena ditadura de Primo de Rivera. Miña madriña, que fixo mestra tamén, sabía de memoria dos tempos aqueles do seu magisterio na República. Ben, despois disto xa sabemos o que aconteceu en todo o tempo da ditadura. Seguimos coa cronoloxía. 1984, Lei de Símbolos, a esta cronoloxía parlamentar xa que fun citando, 2017, centenario de Pondal, pois dixen o da lotería ao principio, non? Agora fago outro anuncio. Outro anuncio é unha novena.
Porque así como hai ritos deliciosos, eu coñezo algún de encontro en dúas parroquias da Virxe de Vilariño e da Virxe de Bermés. Cando se quere, encontranse e abrázanse, pero iso é para que deixe de chover ou para que chova. Mas iso demostra unha deliciosa humanización da religión que pertence á nosa cultura, porque efectivamente son como irmás ou como amigas que se saúdan, pero que se pede, a petición é exactamente esa. Ben, pois eu xa non sei que remedio, xa lles contarei que estas presentacións oficiais ou non oficiais que imos facer que resultado dan, neste ano sería realmente magnífico que houvese unha modificación neste sentido, cando ademais a Academia na súa página web anunciou a publicación ou a como se di, exhibición, non é a palabra, a difusión de manuscritos e de outros materiais que periódicamente está agora sacando. Pois entón xa é lógico que non se contradiga, claro, a si mesmo. E por certo, estas institucións, dunha vez por todas, teñen que recoñecer que hai vida humana cultural, que hai produción científica fora da Universidade de Santiago de Compostela e fora delas mesmas que hai, porque o profesor, efectivamente, Ferreiro, coido que merece, como galegas e galegos, o aplauso fortísimo de todas e todos nós por realizar o traballo de campo que é máis ingrato e máis dificultoso. Para os demais é moito máis agradável, porque xa partimos de un texto establecido e un texto corrente, e, por tanto, xa podemos empezar a facer ou a compoñer as nosas disquisicións ou as nosas análises literarias ou demais, pero tanto na historia como na literatura, ese traballo de campo é fundamental que alguén o realice. El fixo así, contamos hoxe coa obra inteira íntegra de Pondal, que é moito máis, moitísimo máis extensa e variada tamén da que el publicou en vida con só un libro, Queixumes dos Pinos. Así que, de corazón, gracísimas a todas e todos ustedes, a todas e todas vos. Un aviso que teño que dar de índole estritamente comercial. O noso, tanto da Fundación como de min mesma, o noso desexo, o noso gosto sería agradecerles tamén con obxecto libro tanxível a súa presenza de todas e todos vostedes aquí, poder agasallarvelo. Non nos é posible de ninguna maneira porque as finanzas non nos permiten e daquela pois temos que e sometémonos, e moito en particular quen foi que máis abusou do tempo de vostedes a da súa atención que tanto estimo, pois sometémonos, claro, estas preguntas ou dardos ou comentarios correspondentes. Eu discúlpome xa. Pero hay una cosa que también quiero preguntarte, o sea, ¿qué posibilidades políticas de arreglar esto una vez? O sea, de cambiar o himno por... Bueno, como se preocupou de aclarar Pilar na súa intervención, é que non é cambiar o himno, é facer un traballo de restauración, que ademais se refire a unha serie de palabras moi acotadas, por lo tanto non debería de ser complexo se hai vontade política. Eu fagome autocrítico, porque foi un portavoz do grupo parlamentar do BNG na legislatura pasada e non volvimos a insistir con este tema. Creo que hai que volver a insistir e, por lo tanto, esperemos que este traballo de divulgación sirva tamén para crear conciencia e para reanimar este debate.
E logo, como todo en política, é cuestión de correlación de forzas. E é cuestión de que, de momento, ostenta a maioría, tamén se observa que hai demanda social, que hai presión popular para que se avance nesa dirección. Por lo tanto, creo que en política nunca hai que dar unha batalla moi perdida. Hai que cambiar a correlación de forzas, pero mentre non se de cambiado a correlación de forzas, hai que xerar demanda social e hai que xerar presión para os que até agora mantiveron unha posición de isto non se toca, pues para conseguir modificar esa posición. Creo que a única resposta non é. Pilar, perdón un segundo. Outra cousiña. O tema de... Cando foi a queixa de Pondal? O sea, falaba de que era un fallo de os caixistas, de municipios. O sea, pero desde 1890 estáse cantando así. O sea, non... A queixa de Pondal é moi tarde ou non se fixo caso, o sea, que non entendo ben ese tema. E a segunda, si nos cambios estos que hubo, si tamén hai os que falaban de os que lle pediu Pascual Veiga para que armonizara máis con a música. Cedo a palabra a Manuel que vai contar todo. A ver, Pondal escribiu isto en 1890. Ademais, adecuno aos intereses de ritmo musicais, de maneira que a segunda sílaba de todos os versos é tónica. Que tin, unha costa, do centro, do raio, sempre, eso foi, como conservamos o manuscrito anterior, vese moi ben porque marcou as segundas sílabas, marcou un concepto circunflexo, foi mudando. O hino foi publicado no prospecto do concurso musical aquí na Coruña e saiu, que eu saiba, por menos, saiu na revista Monteira, que citou Pilar, en maio dese ano, ao pouquiño, saiu en Lugo. E xa non volve a aparecer até 1905 na Habana, na revista Galicia, e depois volveu a aparecer en 1907. Cando aparece en 1905, pero ainda non se cantaba como hino. Quen o popularizou foi Fontena Leal desde a Habana a partir de 1907 na xornada de homenaxe pola morte de Pascual Veiga, e xa debeu coller o texto da revista Galicia de 1905 ou 1907 que tiña eses erros. En 1913 Fontena Leal, bueno, en 1910 xa escribe a Pondal que lle mande un manuscrito, todas esas cousas. En 1913 quería tamén unha 10ª estrofa para o poema, porque o poema tiña nome. En 1913, que Pondal xa non está en boa situación física ni mental, xa está probablemente xa medio cego, e desde logo con unha neurosa obsesiva que o tiña afastado da realidade, mandalle unha estrofa, pero colleu unha calquera que non cumpre as condicións da segunda sílaba tónica, iso demostra que non se pode incorporar, pero se o de menos, e di que o himno circula con moitos erros que xa verá de corrixilos. Pero esa altura Pondal xa non é capaz, porque tamén tiña preparados os seus e non foi capaz de publicalos. Entón, cando se... Despois morreu os 4 anos, claro. E xa a idade para daquela moita idade. Cando realmente se populariza coas Irmandades da Fala. Xo cantan no enterro de Pondal, o 8 de marzo de 1917, e a partir de aí as Irmandades da Fala son os que o difunden, pero colleron o texto, o que veu de Cuba, e xa viña cos erros. E ese é o texto que chegou, é o texto que está publicado en Cios Castrelos, de Aura de Láfida, que está publicado despois na Biblioteca Básica Galega, de Galaxia, e é o texto que pasou a lei de siglo. Ese non custa ningún traballo. E os erros son moi frecuentes que forman o sentido nun poema de Curros que todos cantamos alguna vez, dedicado a Rosalía de Castro, do Marco, a Laurela, Mirena Pasar, etc. Aí, claro, Curros, o verso di referido a Rosalía, é un verso durísimo. Como esta morreu. Pois hai cantidade de edicións, inclusive modernas, que dalle que tes con como esta se veu. Entón muda completamente o sentido, porque como esta morreu é un ataque directo aos, diríamos hoxe, con vocabulario de hoxe, acosadores da Rosalía de Castro. E como esta se veu é que ela se viu a si mesma
e outros moitos. Noutro poema de Curros tamén, Na tumba, un dos mellores poemas de toda a literatura galega do século XIX, dedicados a Rosalía tamén, pero xa de 1904, pois Curros escreve fala, costumes, fala, é dicer, lingua, idioma, e tamén en numerosas edicións aparecen falas. Non se entende, porque falas son faladurías, non? Falares. Claro. E así pasa con moitos máis. Sí. Están asinados eses deformes? Sí, están polos presidentes respectivos daquela, que son, no caso da Real Academia Galega, Xosé Ramón Barreiro Fernández, e no caso do Consello de Cultura Galega, Alfonso Zulueta de Az. Pero claro, son os asinantes nada máis. Porque citan... Pero eso indica que asumen. Sí, pero citan, no caso da Academia Galega, citan o plenario, que é unha aprobación en pleno. Sí. E no caso do Consello de Cultura Galega, que é o que demorou máis meses, unha aprobación tamén en pleno, pareceme que, pero despois do traballo elaborado pola Comisión de... esta figura aquí exactamente, Comisión de Lingua ou Ponencia de Lingua do Consello da Cultura Galega. Neste segundo, ademais, hai unha contradición porque se recoñece o traballo de expurgo, o traballo de exhumación e de fixación textual que o recoñecen como mérito do profesor Ferreiro, pero despois bifúrcanse, que diría a personaxe de Manuel María, e bifúrcanse de seguinte maneira. Unha cousa é, e aí incide no que Manuel Ferreiro dicía antes, unha cousa é a filoloxía e outra é a lei, outra é a política e a socioloxía. E a socioloxía é que o povo galego, pois, o povo galego timorato de todo, non? Dicir, clan, que medo, a palabra clan, en fin, que son auténticas contravencións, dito finamente, contravencións de mínimos científicos. Sí, aquí xa me pasaba Manuel antes. Clan, sustantivo masculino. Un grupo social constituído por varias familias de orixe común que obedecen a un xefe. Os clans xitanos, confrontar tribos, clans escoceses. 2, por extensión, grupo de persoas ligadas por intereses comuns. Agora teñen un clan formado que non hai quen os separe. En fin, claro, o propio dicionario da Academia. E despois é descoñecer o valor epocal das palabras. Os textos literarios hai que entendelos sempre, como antes explicamos con imbécil, sempre na súa época e no seu sentido. Eso será un rudimento cultural básico. Eu na miña casa, a Mormelán número 1 terceiro de Lugo, cidade, na miña casa non se podía dicer, era a palabra tabú. De nena non podíamos dicer que éramos socias de algo. Ahora non sabía por qué, despois souben que era porque socia daquela e de anos anteriores era querida, amor, amante, extramatrimonial. Entón non podíamos. Entón como se di? Pois a miña irmá e a min asociadas, afiliadas, ahora outros sinónimos, pero socia non podíamos dicer socia. Eso era mal soante. Bueno, xa me dirán se hoxe eu esquivase de son aderida na agrupación cultural Alexandre Móvil. Adírome, non, claro, non socia, de todo ten o seu. O tabú e a noa, que noa o que significa na lingua neozelandesa correspondente é liberdade, é o contrario do tabú. A noa é a palabra libre, a palabra que se pode dicer. En linguas onde non se pode nomear o lobo, pois hai unha noa que é o eufemismo, a palabra libre, a palabra que se pode dicer. Bueno, pois en todas as épocas, claro, hai tabús e hai noas, e iso non é estático, que sí. Pero o povo galego vale por Deus. Non, eu só quería dicer que creo, vamos, agora mesmo non o comprobei, pero
Así como explican clan, y se molestan en explicar clan como algo que non debemos usar, sin embargo, o Dicionario da Academia creo que nunca recolleu a palabra férico. Non, porque non existe. Claro. Simplemente porque non existe, Claro, é un entón, invento. E que eu saiba só son Cabanillas, collido de Pondal, dos erros de Pondal. Entón, o informe da Academia, que non sequer se molesta en que o público coñeza o significado das palabras que, segundo eles, constituen o himno, pois tamén deixa un pouco que... Deixa un pouco, non, deixa moito máis. Se define mal clan, porque clan para Pondal era povo. Claro, claro. Descendencia. Descendencia, claro. Pero a mesma, o mesmo, non a Academia, senón o Curmao da Academia, o Instituto de Lingua Galega, edita un dicionario infantil, galego infantil. Entón eu tive na ocorrencia daquela, estou falando en 1970 e tantos, de mercalo para yo regalar a quen daquela, agora xa non está aquí presente, pero a miña fillada, que era unha nena de poucos anos. Si, parece que tiña 7, así que estuve a ser xa ano 80. Antes de yo trasladar, pois eu folleei o dicionario, era pequeniño, claro, e moi manexável, para ver as definicións. Lóxicamente non vou ver lepidóptero, claro, porque eso é un cazo completo, senón pois vas definir ben lepidóptero. Fun a outras definicións, lóxicamente. Entón vou a home, e aparece un dibuxiño de un home, a moda daquela, barbado, un home novo, barbado, moderno. Definición de home: animal que pensa e fala. Non, ben, é dicionario infantil, previsto para de 7 a 10 anos, pode valer. Vamos agora a muller. A muller é tamén de medio corpo, os peitos nus, espidos, por tanto é xa subliñar a condición que xa coñecemos, e a definición é femia do home. Claro, o primeiro que tive, o Instituto de Lingua Galega, o primeiro que tive que explicarle a pequena é que en lógica biolóxica poderíamos admitir a seguinte definición: muller, animal que pensa, fala e pode parir. Home, macho da muller, en pura lógica biolóxica, e non nos agradaría, porque significaría supeditar o, verdad? Pois é así. Entón, isto para aclarar moitas veces dos centros denominados científicos, pois efectivamente as definicións que podemos esperar, non? E era, sí, perdón, aquel sí, Lolilla. Pero penso que imbécil, se eu digo Maribel, eres un imbécil, non lle senta ben. Sí. Penso eu, non sei. Niño dela non importa. Eu que penso é que neste pois só un poquinho raro, non? Aunque ti o analizades ben, pero é que hoxe, claro, pero hoxe estamos ainda nunha, vamos ver, hai unha palabra no himno que é a palabra encono. É outro, sí, pero un cargo público, non vou dicer quen é, que emprega o adxetivo enconada ou enconado, non recordo que deriva do sustantivo encono, e pede perdón. Si, dixo, con perdón, entón é que está pensando é que non sabe que significa pediu, perdón. E no mesmo Parlamento galego actual ou no inmediato anterior, na inmediata anterior legislatura, eu reparei en algunhas intervencións en como a presidenta naquele momento instaba a corrección de determinadas expresións porque se consideraban pouco decorosas. Entón, claro, hai unha ignorancia hoxe onde non deberá vela en xente pretensamente letrada, unha ignorancia lingüística grande, porque unha definición nunca é un insulto, e unha valoración non ten por que ser un insulto. Un insulto é outra cousa. Pero unha cousa, en ese contexto de oscuro, férreo, duro, imbécil, o sea, eu penso que é negativo. O sea, por moito cultismo que sea, é negativo. Sí, é a tese e antítese, claro. Vos e generosos,
e despois todo o que é un apóstrofe contra os que negan a Galiza, os que non nos entenden. Claro, por suposto, claro, pero non, claro, por suposto que sí, pero refírome que non é que é con esa intención, con ese valor actual, pero que é unha acepción negativa. Non, por suposto, claro, sí, por suposto. Porque está montado sobre ese dualismo, o confronto entre vos e xenerosos e o que é, en definitiva, pois o clamor por pedir defensores da Galiza, claro, e que a respeiten, e que a amen, e que a defendan, e demais. A mí o que me sorprendeu que por teléfono que o parente de contacto con unha fotocorte de cartas que decía Pascual Veiga, decía Condal, espero, en castelán, espero que nuestros paisanos nunca utilicen estas estrofas que le mando en plan separatista, sí, eso digo, sí, está recollido aquí. Usted ya sabe como amo a nuestra heroe, la valerosa España. Sí. Condal era iberista, non era independentista. No, pero aparte, él aí xa se observa, estamos en 1890, reproduzo eu iso, que non se oculta absolutamente nada, pero di exactamente, por un lado, declárase obrero de la redención del pueblo gallego, sí. E por outro lado, con toda esta, e hai que comprender a parte do perfil psicolóxico de Condal e de todos os medos acumulados e de toda a neurose final da vida e demais, pero hai que ter en conta outra cousa, que é histórica, claramente. A partir, no ano 90 xa, aquí estamos, tanto no Estado, na súa totalidade, como aquí na Galiza, cunha presión españolizadora e, por tanto, nesa medida antigalega, anti-calquer afán ou ansia de facer emerxer a cultura galega moi forte. Por que? Porque está toda a política do Estado e o exército concentrado nas loitas, nas guerras coloniais. E, efectivamente, no 98 xa acontece o que acontece en Cuba e Filipinas, pero sobre todo Cuba, claro que era a xoia da coroa, que o relevo da metrópole de Cuba pasa de ser colonia española a colonia norteamericana, claro, e de todo iso. Entón é un reforzo de todo iso enorme, e iso reflicte o Curros moi ben nese poema de 1904, onde di, con todo o valente que era Curros e o arrichado, e con todo o claro que era, porque hai poucos poetas haberán máis rotundos e claros que ele, pero ele confésase acobardado porque se sente só. E por que se sente só? Porque mesmo teme que o critiquen os seus, mesmo temen que o critiquen por el ir a Santiago de Compostela, Panteón de Galegos Ilustres, San Domingos de Bonaval, é un poema que fai chorar realmente neste sentido, levar un ramo de flores a súa mestra, a súa amiga, Rosalía de Castro. E el mesmo de confesa que mesmo teme que ten que ir cal ladrón, que recea e se acobarda, e que ten que ir case que as agachadas dos propios seus. E a partir de aí establece un contraste cuxa validade che nos nosos días. Di o que son as nosas fala, costumes, glorias, a nosa épica, en definitiva, a nosa historia, a nosa arte, din que son lendas douradas. Como antes citaba Francisco Jorquera, San Castelao, Santa Rosalía, quero dicir cando que o saiba ninguén de nós quer santificar ou colocar no santoral a ninguén, senón explicalo, claro, nomealos como mínimo. Entón, el di que iso son lendas, din que son lendas douradas, e a seguir pregúntase de que cor serán, as que nos fan ler a couces e pancadas. máis actual que iso
imposible. En que ano foi o de Curros? 1904. Esta oferenda floral. Curros volve de Cuba. Era na época da República, non? No, que va, 1904, en plena restauración, 4. E están aínda con todos os sexos do, como dicía a prensa española daquela, del heroico león herido. Quen era el heroico león herido? España, o Imperio Español. O Imperio é unhas zapatillas de Imperio, xa. Unhas zapatillas rachadas, máis ben, pero xa non hai nada, pero entón hai toda esa red. Digo, que temos unha última pregunta, porque senón, como a xente que vai collendo o libro, Ai, sí. Sí. Unha última pregunta ali, e con eso pechamos. Sí, por suposto. Tiñas unha... No, era unha observación. Meus sogros, en particular miña sogra, falaba da raza, da súa raza, o sea, da súa familia. Claro, sí. Nese sentido. E outra precisión, imbécil ou imbécilis, Sí. seguramente Pondal lo utilizaba no sentido mesmo latino. Claro. Pondal sabería latín como era común entón. En grego, O sea, en grego. era máis ou menos no sentido de intelecto débil. Claro. Sí, pa. O que non ten báculo, por tanto non ten sentido, non ten peso, non ten madureza. Quero dicer que tampouco era grande insulto, sino non chegaba máis. Era como férreos, máis ou menos. E último, e un exemplo das mudanzas léxicas académicas está na Real Academia Española. Até 1984, autonomía, a primeira acepción era independencia. En adiante desapareceu esa identidade. Moitísimas grazas a nosa socia de honra, que é a Amanda.